A esplanada de Coroso en Ribeira será escenario o próximo 8 de xullo da cuarta edición da carreira pola diversidade de ámbar. O éxito de edicións anteriores cunha participación dunhas 150 persoas na categoría absoluta, ás que hai que sumarlle tamén aos máis pequenos, é unha das razóns que levan o colectivo a volver a organizala. O que queremos é eso, pois, facer unha carreira inclusiva onde todas as persoas que participen se sintan moi a gusto e que veñan pois con ganas de competir e de estar con nós pasando un día pois moi especial para a Asociación Ámbar. Un evento que fai que eu como Concello de Deportes pois me enche de orgullo de que se esa cuarta edición este totalmente consolidada no calendario, de que ano tras ano pois vai ganando máis adeptos. A cita deportiva que dará comezo a partir das 11 da mañá. Reunirá en Ribeira corredores que poderán competir en 4 modalidades: zapatilla, zapatilla inclusiva, cadeira de atletismo ou handbike. Tamén temos outra novidade este ano, que as persoas que participen nas categorías de cadeira de atletismo e de handbike pois terán acollida ou terán hospedaxe a noite anterior para que lle sea máis cómodo achegarse a participar. O prezo da inscripción é de 5 euros e pode realizarse ata o 5 de xullo a través da páxina de Galitimin. Quen non se atreva ou non se sinta en disposición de facer os 5 kilómetros ou non queira clasificar, pois pode contribuir co dorsal cero e facer unha contribución tamén e participar, pois eso, de outra maneira. Aínda que se trata dunha cita deportiva, o aspecto competitivo non será o máis importante, senón que o obxectivo será novamente darlle visibilidade ao colectivo de persoas con diversidade funcional. Por iso, o remate da carreira, como é costume, terá lugar unha festa da Romaría da Diversidade en Coroso.